nada, boa tarde a todas. O primeiro é agradecer a organización de estas palestras con todas as limitacións que impoñen as restriccións da pandemia, non? Porque realmente é importante, eu creo que é importante non baixar a garda, ni un minuto no feminismo, eso témolo clarísimo, porque tan pronto a baixamos, pois se nos comen polas pernas, ou intentan polo menos. E logo, decir tamén que me gusta moito o título da palestra de hoxe, pois porque eu creo que hai un vínculo tan intenso, non? E tan complexo entre a saúde e as violencias que casi se construen á vez, ou polo menos en moitos dos seus aspectos. Dito isto, a ver, eu creo que si algo puxo si en algún momento dado o dubidábamos, a pandemia e sobre todo a xestión da pandemia puxo de manifesto que a saúde é un asunto político ou que ten unha dimensión política fundamental. Non temos máis que ver o que pasou, non? De como repercutiu os recortes na sanidade pública en logo despois a evolución das persoas que contraeron a enfermidade, de como o agobio do persoal sanitario, sobre todo hospitalario, estaba por encima de todas as cousas porque non tiñan medios, e todo isto ven de atrás, evidentemente. Tamén nos dispositivos sociosanitarios, evidentemente, etcétera, non? Polo tanto, as políticas públicas en materia de saúde, igual que noutras cousas, están aí e están nos dicindo e están monitorizando a realidade da saúde das persoas todos os días e a todas as horas. Cando hai un boom deste tipo, dunha infección tan tremenda, pois póñense de manifesto dun xeito moi especial. Pero non só das políticas sanitarias, tamén das políticas económicas, tamén das políticas de emprego, tamén en xeral a saúde, a dimensión política da saúde é fundamental e non podemos deixala de lado de ninguna maneira. Dito isto, a mí gustaríame iniciar dicindo que a saúde das mulleres sempre estivo maltratada. Agora está peor, tamén está peor a dos homes, non? Pero ca cuestión da pandemia. Eu lembro, por exemplo, que cando estourou o desastre económico de 2008, non? Pois moitas veces te chamaban ao mellor dun medio de comunicación ou calquera cousa destas para ver se podías contestar ao mellor unhas preguntas ou escribir algo sobre o impacto na saúde das mulleres da crise económica, non? E eu sempre empezaba dicindo, a ver, isto empeorou moito as cousas, pero a saúde das mulleres estaba maltratada anteriormente. Estaba maltratada como metade da poboación que somos. E entón, pois, eu vou intentar combinar todos estes asuntos a ver se hai sorte, non? Por outro lado, Iria e máis eu estivemos falando estes días, non? Así por teléfono e tal, de como orientar isto. A nosotras o que máis nos gustaba facer era como un diálogo, non? Entre as dúas, sobre todos os aspectos que hai que abordar. Pero a verdade é que non nos atrevimos a facelo así de aberto porque non estamos afeitas. Eu, polo menos, non estou afeita a facelo así cara á pantalla dun ordenador, non? Se estuviéramos a carón, pois sería distinto. Pero, bueno, en calquera caso, ímolo intentar de alguna maneira, entón iría pedir a palabra cando ela queira e eu tamén, e así iremos pouco a pouco, non? Ben, para empezar, por algún lado, xa entrando na materia que nos ocupa, pois vou ver se agora me deixa compartir. Sí. Bien, perfecto. Aí está. Ben, entón, quizá é un tópico, ou se convertiu nun tópico co paso do tempo, aquela máxima da OMS, da Organización Mundial da Saúde, que a saúde era o máximo grado de bienestar psíquico, físico, social e non só a ausencia de enfermidade. Pero esta máxima, que por suposto non se cumpriu nunca na vida e proclamouse no ano 46 do século pasado, permitiunos establecer
que a saúde non se debe nin se pode reducir só á dimensión asistencial, e para entendelo mellor temos, vamos a ver, se nós colocamos unha escala calquera, nun dos extremos colocamos o malestar e no outro extremo colocamos o benestar, veremos que hai un punto medio, claro, nin malestar nin benestar, é un punto así como de neutralidade, non? E vemos tamén como, cando se produce o malestar, pedimos asistencia sanitaria, acudimos a un dispositivo de atención primaria ou especializada ou que sexa para que nos axuden a resolvelo, e tamén, algunhas veces, recorremos ou recorren á prevención, a tomar unhas... Bueno, estámoslo vendo agora ca vacina, non? Por exemplo, fronte a COVID, sería unha medida preventiva, e tal. Pero todas estas cousas, que son a maior parte do investimento público en materia de saúde ou de sanidade máis ben, condúcennos a resolver o malestar na medida en que se poida. E aí para. Se a mí me doi a cabeza e me deixa de doer porque me tomo un específico, pois entón quedo como estaba antes de que me doese, por entendernos. O problema é que eu antes de doerme, ao millor non estaba ben. Polo tanto, nosotras aspiramos a que esta cuestión exceda esta barreira e pase cara a subescala do benestar. Como? Pois promocionando a saúde. As medidas que promoven a saúde non están pensadas, e hainas, existen. Outra cousa é que os poderes públicos non se comprometan con elas, pero existen. Entón, estas medidas están previstas para que as persoas aumentemos o grau de benestar. Parece mentira estar falando isto, parece unha frivolidade, verdad? Que a que está caendo, pois pódese facer. Outra cousa é que haxa vontade política para facer. Ben, polo tanto, con isto, pasamos a ver un pouco cales son os factores que influen na saúde. Non na enfermidade, tamén na enfermidade, pero sobre todo na saúde, non? Non, a saúde é un proceso, non todos os días estamos igual, non en todas as etapas da vida estamos igual. E todo ese proceso está influído, por un lado, por factores estruturais, económicos, por exemplo, que canto se inviste na saúde, políticos, que se diseña para que a xente gañe benestar, gañe satisfacción, sociais, como se articulan todas as estruturas sociais, macro, é dicir, organizativas, e tamén micro de pequenos grupos, etc., para que a xente se sinta mellor. Culturais, e isto é un asunto que logo pormenorizaremos porque nos incide especialmente as mulleres na nosa saúde, non? Entón, cando falamos de factores culturais, falamos dunha bagaxe, por exemplo, do que Marcela Lagarde, que é unha antropóloga feminista que ten reflexionado este asunto, chama a aculturación. É dicir, nós temos unha serie de cousas inseridas na cabeza fora do noso alcance consciente que nos levan a facer cousas na vida, ou a non facelas. No noso caso, máis ben a non facelas. E iso influe na saúde, como veremos despois. Tamén ten que ver con factores sociais. Antes Martín e máis Mané, cando presentaban isto, decían, claro, como influiu ou como está a influir a pandemia en situacións de soidade que se están vivindo neste caso, polo feito de estarmos semiconfinadas, o ano pasado totalmente confinadas, como influe isto no noso benestar e nos nosos malestares tamén. E por último, tamén importante, pero por último, con factores individuais, é dicir, os nosos comportamentos, as nosas actitudes ante a vida, o que facemos, o que non facemos para sentirnos mellor, o que nos coidamos ou non. E todos estes factores individuais, pola súa vez, están influídos polos anteriores. Ben, pois, se nós consideramos que todo isto está atravesado polo xénero, vamos a poder entender mellor o que é a saúde e como podemos aspirar a ter unha pouca máis, ou moita máis. Ben, se nós, por colocar a cuestión, empezamos pola dimensión asistencial, é dicir,
polo que pasa nos dispositivos de saúde coas consultas a mulleres, etcétera, etcétera. Bueno, pois a estas alturas hai unha serie de profesionais feministas, afortunadamente, que levan estudiado esta cuestión e que levan achegado cousas que nos axudan a comprender. Por exemplo, unha consideración que ten importancia na saúde das mulleres é a invisibilización dos diagnósticos, de certos diagnósticos, sobre todo. Vale. Entón, as mulleres, a tendencia é que as mulleres cando imos a un dispositivo asistencial somos moitas máis veces etiquetadas que diagnosticadas, polo tanto, o que nos leva ali queda nun segundo plano, non se atenden cuestións que son especificamente nos afectan a nós, e todo isto nos coloca xa nunha situación de partida mala para iniciar algún tipo de solución ao problema. Non valorar a violencia de xénero, por exemplo, nunha consulta de medicina primaria ou especializada, dá igual. Isto é tremendo. Nós, por exemplo, falábamos, unha compañeira que debe andar por aquí presente, Gloria, que traballa nun centro de planificación familiar, fixo un estudo das historias clínicas dos últimos anos no seu centro e noutro centro que tamén hai na Coruña, e establecía como motivo de consulta, primeiro motivo de consulta con moita diferencia sobre os demais, mulleres que acuden porque perderon o desexo, perderon, entre aspas, o desexo sexual, e as máis delas están en situación de violencia de xénero na casa e non o saben. Claro, se non o saben, se non lle chaman así, pois evidentemente non poden tampouco, de alguma maneira, iniciar un proceso de petición de axuda, de tal. Entón, cando nós decimos non valorar a violencia de xénero, o que queremos decir é non explorala tamén. É dicir, non se trata só de que se unha muller acude e se queixa ou nos emite unha queixa dicindo que na súa casa pasa isto ou aquilo, tal e cual, a escoitemos, que moitas veces non se fai. Non, se trata de que se nos está dando indicios, aínda que sexan indirectos, de que isto pode ser así, teremos que axudarle a identificarlo, teremos que axudarle a explorarlo. E isto non se fai habitualmente, non? Non ter en conta a morbilidade diferencial, quere decir isto, a ver, hai procesos que nos afectan ás mulleres, non sei se exclusivamente, pero maiormente sí. E cando digo isto non me refiro só aos que están en relación cos nosos órganos xenitais, eses tamén, pero non só. É dicir, isto do plan aquel que se fixera hai anos da saúde das mulleres, que se reducía a saúde reproductiva, ni siquiera sexual, non. É dicir, hai procesos que nos afectan a nós, como mulleres, porque biolóxicamente temos calidades diferentes, pero sobre todo porque emocionalmente temos unha estrutura distinta. Iremos vendo isto máis pormenorizado, Menosprezar queixas e síntomas. Isto tamén o vai desenvolver Iria, pero non podía deixar de poñerlo, porque me parece tan grave e tan sangrante. Non? Falábamos, por exemplo, de que é moi habitual unha muller chega a unha consulta de atención primaria dicindo que lle doi a espalda, non? Que lle doi as costas. E automáticamente marcha para casa con un antiinflamatorio se ten sorte. E se non a ten, marcha con un ansiolítico, con un tranquilizante. Se vai un home ca mesma queixa, verdadeiramente este non é o trato que recibe, pregúntanlle onde traballa, pregúntanlle que clase de esforzos físicos fai no seu traballo, cando a inmensa maioría das mulleres que teñen este problema están coidando a persoas dependentes, o cual ten un vínculo directo, non con que lles doia, por exemplo, a espalda. Este é un exemplo dos moitos que hai. Esta acepción de decir ou pensar, pero non dicilo, pero transmitilo, esta é unha histérica, isto é moi común tamén, ante calquera queixa casi, o sea, non estamos falando tampouco de grandes problemas. Medicalizar, eu creo que o abuso da medicación
en todas as especialidades da medicina. É un vicio no que se caeu hai anos e así conforme vai avanzando a gañanza da industria farmacéutica vai sendo cada vez máis aplastante ou máis abrumador. E entón non se considera esta é unha persoa e que ten un problema, non, considerase este é un problema e vamos a tratalo. E isto non, é dicir, eu lembro, supoño que a maioría lembrades, eu vi un capítulo solo e non quixen volver a velo, aquel asunto do Dr. House, que tuvo moitísima tirón hai anos, non é tal? E el decía con todas as letras, eu non me preocupan as persoas, preocupan as enfermidades, trato enfermidades, non persoas. Son disparate como unha casa absolutamente patriarcal, por outra parte, que non nos vai levar a bo sitio se se generaliza desa maneira. Bueno, logo, nesgos importantes na saúde mental, é dicir, despois, cando Iria nos conte o que hai no panorama inmediato, vamos a quedar arrepiadas, pero é necesario sabelo. Entón, bueno, nos diagnósticos, unha cousa é un diagnóstico e outra é unha etiqueta, nos tratamentos farmacolóxicos sobre todo, e sobre todo non ter en conta a hora de outros tratamentos non farmacolóxicos as diferencias que hai no aparato emocional dunha muller e dun home e a que son debidas, que veremos máis adiante. A violencia obstétrica, fixados, aquí temos un exemplo clarísimo de todas as violencias que se exercen contra as mulleres na dimensión estrutural, na dimensión simbólica e na dimensión directa. Peche do paridoiro de Verín. Desto estamos falando de hai un ano e pico. De facto, o 8 de marzo do ano pasado celebrouse en Verín para reivindicar o tema da apertura do paridoiro. Ainda está coleando, ainda acaban de expedientar a un obstetra de Verín, en fin, un desastre. Entón, pechan o paridoiro de Verín. Isto é violencia obstétrica estrutural. É unha medida que prexudica absolutamente a todas as mulleres que están en idade fértil da bisbarra, que se ven obrigadas a viaxar até Ourense, tendo en conta que moitas veces non é posible isto, sin risco para a vida da muller ou da criatura ou das dúas. A muller acude cando lle toca parir a un hospital. Non ao de Verín, agora xa sí, pero naquela altura non ao de Verín, pero a outro calquera. Se a muller fixo o que chamamos plan de parto, por exemplo, con moita frecuencia non se lle fai caso e, polo tanto, se saltan as decisións da muller a toureira, sin máis nin menos. A postura na que se colocan as mulleres para parir. O feito de facerlle ou non facerlle episiotomía, que é un corte que se fai na entrada da vaxina para evitar un desgarro. Claro, pero tú dices, pero se non hai risco de desgarro non fará falta episiotomía. Faise igual. En fin, isto implica rasurar, implica suturar despois, implica un malestar aí na zona e moitas veces implica complicacións secundarias que lle quedan á muller para a vida ou para moitos anos. Violencia simbólica, vamos a ver, culpabilizar á muller. Non te queixes que cando fixeches non che doeu e non te queixabas. Isto é relativamente común aínda hoxe en día. Poñenlle mala cara se a muller decide non aleitar. Poñenlle mala cara se decide aleitar. Poñenlle mala cara se consideran que non sabe coidar da criatura. É mala cara se ela fai valer os seus dereitos como nai e quere cuidar xa dentro do propio hospital. Todas estas manobras que están generalizadas de momento e por desgracia e que atentan contra a dignidade das mulleres en realidade, que resultan humillantes, constitúen o que chamamos violencia obstétrica, que a estas alturas se está comezando a visibilizar. O tema da morte perinatal, que se comenta pouco de momento, pero que habrá que empezar tamén a vapulealo un pouco, non? O sea, unha muller que perde a súa criatura nos últimos meses do embarazo ou durante o parto
ou inmediatamente despois de parir, é dicir, o que chamamos morte perinatal, é abordado moitas veces nunhas condicións moi pouco desexables nos hospitais. Unha muller ten dereito a decidir sin presións si quere ou non quere ver o corpo da súa criatura falecida. Ten dereito a facelo sin que ninguén, e cando digo ninguén, a faga sentir culpable por iso. Ten dereito a un apoio do persoal que a está asistindo ali no hospital, que lle permita tomar unha decisión todo o libre que se pode tomar unha decisión dese tipo. Xa sei que hai un protocolo agora de morte perinatal, e precisamente porque o sei e porque o lin digo isto que estou dicindo. É dicir, non se pode poñer en letras douradas nun titular: as mulleres teñen dereito a tomar a súa decisión e tal e cual, cada muller en un mundo non se poden facer estándares para logo inducilas na práctica, porque non sei quen di que é moito mellor para elas, e que sobre todo esa amenaza tremenda de se non o ves ahora vas a sentir mal toda a vida. Como? Todo este maltrato obstétrico neste caso, hai que unilo a todo o que falamos hasta agora e o que imos a seguir falando. Ben, a saúde laboral das mulleres, a ver, ten en conta que hai estudos, sobre todo, eu lin un par deles da UGT, pero hai máis, que falan de que as mulleres non só son as traballadoras máis precarias dentro do eido laboral, senón que son as que teñen máis veces situacións de mobbing, de acoso laboral, de inseguridade no emprego, de problemas ergonómicos, de postura, de movimentos que teñen que facer para realizar o seu traballo en cadea, etc. Se isto non se ten en conta como factor que influe na xeneración de problemas, pois non se poden tratar como tales. E, polo tanto, a muller vai mal atendida. Ben, e logo hai un aspecto que a min me parece moi importante, chamamos de tratamentos nesgados, e o primeiro deles é a cirurxía plástica, a que nos inducen mediante todo tipo de mensaxes en todo tipo de medios posibles. Aquí hai que tener as tetas para arriba ou para baixo, e o nariz non sei como, e os pómulos lo outro, e tal e cual, non? Que nos inducen, polo tanto, a agredir o noso corpo, porque unha intervención cirúrxica é unha agresión, que teóricamente debería de reducirse a aquelas situacións nas que hai necesidade de facela, non? Entón, claro, unha cousa é que unha persoa, muller ou home, se opere porque se queimou e lle quedou unha cicatriz tremenda que lle impide algunhas veces mesmo tamén a función de calquera parte do corpo, e outra cousa é que queira poñer a nariz para arriba e entón porque lle gusta máis, non? Porque lle gusta máis a quen? A ela ou, digamos, ao outro, no sentido de incluímos dentro do outro todos aqueles que miran para nós e que nos din como temos que ser físicamente. Outra cuestión que se comprobou é que moitas veces, por exemplo, nas consultas de atención primaria se tratan como problemas emocionais ou mentais temas que son puramente biolóxicos. A ver, por exemplo, cando unha muller ten unha anemia por falta de ferro, a diminución do ferro provoca, entre outros síntomas, unha especie de nerviosismo que claro que nós entendemos que non se pode tratar con un ansiolítico, hai que tratalo con ferro, neste caso. Ou, por exemplo, o hipotiroidismo, que é relativamente frecuente neste momento, que é o funcionamento insuficiente da glándula tiroides, provoca un estado de desgana, de cansancio e de desmotivación que non debe ser tratado con un antidepresivo, sino con unha hormona tiroidea, que para eso está. Entón, claro, é dicir, fora de que dispensar psicofármacos, xa despois Siria nos vai contar como está o tema na relación entre as mulleres e os homes, que é terrible. Fora diso, ademais, se están tratando con psicofármacos problemas que hai que tratalos ou que habería que tratalos de outra maneira distinta.
E logo, en canto ás medidas preventivas, eu sempre, de momento, poño como exemplo a vacina do papiloma. A vacina do papiloma, que hai uns anos causou un estruendo enorme social, e entón chamaban a vacunarse a todas as nenas menores de 16, ou en todo caso que nunca tuveran tido relacións coitais, etcétera, etcétera, non? As nenas, non os nenos tamén transmiten o papiloma, tamén se infectan. As nenas vacinadas están vacinadas contra unhas cepas que algunhas das cales, o sea, algunhas das cepas precisamente máis canceríxenas non estaban cubertas pola vacina, pero elas pensan que están protegidas e, polo tanto, non se protexen nas súas relacións sexuais, sin ter en conta que a maiores do papiloma pois se poden contraer outras cousas tamén moi graves, non? Non só o VIH-Sida, tamén, pero outras moitas cousas. Entón, con todo este aparato de discriminación a nosa saúde, etcétera, etcétera, vemos que non só, por exemplo, non se valora a violencia de xénero, non só se exerce contra as mulleres violencia obstétrica, non só se menosprezan, que é outra expresión de violencia, sino que a saúde se construe nas mesmas claves. Si nós temos en conta que hai situacións de violencia machista, de xénero, directa, é dicir, aquela que un home exerce contra unha muller, e que ten moitas formas, A estas alturas eu creo que xa podemos prescindir da idea de identificar só ca violencia física, non? Temos que poñela en relación ca violencia estrutural, porque a violencia directa non existiría se non fora porque a sociedade, as estruturas sociais, políticas, económicas, etcétera, son violentas. Poñíamos antes o exemplo do paridoiro de Verín, vale? Entón, non poderían pechar o paridoiro de Verín se valoraran as mulleres, nin poderían exercer violencia directa contra elas se as valoraran en condicións. Polo tanto, estes dous niveis de violencia retroalimentanse un a outro. Pero tampouco podería ser así se non houbera, digamos, un aparato que envolve todo, que, bueno, eu utilizo este término, nós utilizamos este término porque nos parece moi acaído. Este término acuñouno Bourdieu nos anos 80 do século pasado para establecer toda unha serie de valores que se transmiten xeración a xeración e que influen no aparato emocional, nas actitudes, na autoestima, en definitiva, das mulleres, e que se transmiten a través de mecanismos moi potentes, como son o cine, a arte, a literatura, os medios de comunicación, por suposto a publicidade, e que isto, a efectos de facernos sentir inferiores, por exemplo, ou de facernos creer que nós somos para o outro, non somos nós mesmas as donas de nós mesmas e facemos o que queremos porque queremos facelo. Facémolo porque así quedamos mellor ante os ollos do outro. E isto moitas veces nin siquiera somos conscientes. As máis das veces nin siquiera somos conscientes. Todo isto influe maiormente na saúde e imos a ver como. En primeiro lugar, así, a primeira repercusión que teñen as violencias sobre a saúde das mulleres son todas estas. As medidas políticas discriminatorias, o eido laboral tocado e discriminado e diferenciado, etcétera, o acceso ao social diminuído, etcétera. Por suposto, a violencia directa que se exerce contra nós e, maiormente, a violencia simbólica. Con todas estas opresións, a situación de estrés ou de sobreestrés está servida. Ben, pois eu, isto sí que o teño que decir, porque senón non sei tal. Por que as mulleres funcionamos así e, polo tanto, poden facer todo isto con noso sistema? Pois funcionamos así porque desde que nacemos, cando temos un desexo, ese desexo se nos afea, se nos di que temos que ser as últimas. Co cual, isto pasa a formar parte do noso inconsciente e aí está o perigo, E construímos algo chamado normas morais
que nos impide ter desexos. Cando temos un desexo, sentimos culpa e, polo tanto, angustia. E, en consecuencia, reprimímolo. E todo isto é inconsciente, insisto unha vez máis. Que facemos con un desexo reprimido? Porque, claro, aí queda. Bueno, pois usamos uns mecanismos que temos nós que se chaman mecanismos de defensa do eu, que non sempre son saudables, sublimamos o desexo, fixadevos ben, que somos listas, este é o problema, sobre todo, non? E construímos a abnegación. Que quere decir? Non cumprimos o noso desexo, cumprimos o desexo de quen temos a carón, sobre todo se é un home. Cumprimos, polo tanto, o desexo do outro. Os nosos desexos quedan sin cumprir e nós entregámonos a cumprir os do outro. Pero isto xenera frustración, porque os nosos desexos están aí, as nosas necesidades, o desexo responde a unhas necesidades, está aí. E esta frustración que en condicións normais deberíanos de alguna maneira de activar o pulo agresivo, é dicir, cando algo nos frustra tendemos a quitar do medio eso que nos frustra mediante agresividade. Pero resulta que as nenas non poden ser agresivas, din os cánones e as normas. E entón, que facemos? Bueno, o noso ideal de ego, unha nena como é debido, unha nena boa, unha nena tal, non pode ser agresiva e, polo tanto, ser agresiva provocanos culpa, unha vez máis é angustia, reprimimos a agresividade sin ter en conta que a agresividade reprimida se volve contra nós mesmas. E entón, non nos facemos danos só porque nos negamos os cuidados, a través da abnegación, senón porque nos agredimos e, polo tanto, facémonos dano por acción. Se non somos abnegadas e somos autoagresivas, vamos a ver como e por qué ímolo ser sempre hasta que lle poñamos freo á cousa, non? En primeiro lugar, a abnegación produce falta de cuidados. Se eu estou absolutamente ocupada en atender aos outros, non coido de min, non teño tempo. E, ademais, facelo provocaríame malestar. A falta de cuidados implica, entre outras moitas cousas, expoñernos a riscos para a saúde. E non coidarnos e expoñernos ao risco, evidentemente, provoca insatisfacción. E esta insatisfacción, dunha maneira bastante perversa, resolvémola con máis abnegación. Compensamos o malestar, esa insatisfacción, abnegando máis porque nos fai sentir ben. A autoagresividade provoca dano por acción a nós mesmas. Provoca isto problemas de saúde, diversos problemas de saúde. E iso, os problemas de saúde provocan frustración, a ninguén lle gusta, que lle doia non sei onde, nin que lle pique, nin que non durma, nin etcétera, etcétera. E a frustración, pois, provoca máis autoagresividade porque a agresividade para fora non está permitido botala. Ben, que pasa se non somos abnegadas? Pois que sentimos culpa e, polo tanto, tendemos a ser máis abnegadas. Que pasa se non somos autoagresivas? É dicir, se somos agresivas para fora, pois que sentimos culpa e isto lévanos a ser cada vez menos agresivas para fora e, polo tanto, máis para dentro. Que provoca a exposición ao risco? Culpa. E que provocan os problemas de saúde? Culpa tamén. Vedes que nós moitas veces tendemos a interpretar certas enfermidades como se foran un castigo divino. Pois divino non é porque, supoñendo que Deus exista, que non está nada claro, pois non se meten nesas cousas. Pero sí que son un autocastigo moitas veces. Precisamente por transgredir todo este aparato vinculado, non, co xénero. Presento vos a arpía para entenderlo mellor. É dicir, a arpía non é tía nosa, nin a caseira, nin nada. Vive na nosa cabeza, vive no noso inconsciente. E a arpía ten unhas normas, unhas regras, que temos aí gravadas a lume, facendo efecto, Non te mostres vulnerable, non pidas axuda, apaña a soa, sé independente en todos os aspectos. Vedes que isto ten unha dobre lectura? Por un lado non te mostres vulnerable porque ti tes que coidar aos outros podense mostrar vulnerables.
nunca pidas axuda, pero todas estas cuestións teñen unha lectura desde a construción do rol tradicional e outra desde o feminismo. Que agora vamos a ver o que pasa con isto tamén. Confía só en ti, sé lista, rápida, forte, traballa duro, non te rindas, asegúrate de ser boa e estar guapa. E sé útil e axuda aos demais. E di Arpía, e se non as cumpres, vas a acabar mal. E esta espada de Damocles témola aí. E entón, o que bule na nosa cabeza maiormente é teño que. Pero es que unha muller tradicional, menos probablemente vinculada co feminismo, etc., ten o mandato patriarcal de ter que. E nós temos que, igual que elas, e temos que despeligrarnos de todo iso según tamén a nosa ideoloxía. Que pasa con isto? Pois que se forma como un sándwich, en realidade. E entón o estrés é doble. Odio a miña vida, son un desastre, intento, e canto máis intento, peor me sae, non me sae nada ben, quero ser outra persoa, teño moitos problemas mentais, que fago? Santi tiene razón. E esta pregunta sempre xurde. Santi, neste caso, é a parella da prota. Non soy normal, senón non estaría así. E isto está aí, facendo os seus efectos. Estou louca. Vou perder a Santi por louca. Esta tamén é boa. Son bipolar. Ata que te faz a pregunta do millón. Estar con Santi estáme facendo isto. Esta é a situación de violencia que estou vivindo e que non quero seguir vivindo. E entón, de alguna maneira, nós, sobre todo as persoas que estamos vinculadas co feminismo, ca esquerda e tal e cual, temos algúns recursos intelectuais que pensamos que resolven, e non o teño claro eu que resolvan, non? Entón, matamos a Arpía, damos un golpe, vendao, levámola nunha barquiña e tirámola ao mar. E tú dices, xa está, todo solucionado. Mirad o que pasa despois. Arpía sae das augas sobreproporcionadísima para darnos con un pau na cabeza ou cunha fusta, con un látigo, non? Isto é un problema que temos que aprender a resolver a través da reflexión. E, por último, hai unha cuestión que non quero deixar de lado, que é cal é o papel da Igrexa, da cultura xudeocristiá en todo isto. E cito sempre, porque me parece que isto hai que darlo a coñecer, unha máxima de Clemente de Alexandría, que viviu entre os 150 e 215 despois de Cristo, e que, como vedes por esta cousa redonda, era santo. Por lo tanto, o que di ten máis importancia que se non fora santo. Sabedes o que dixo este elemento? Dixo, todas as mulleres deberían de morrer de vergoña ante a idea de teren nacido tales. Sabedes que a vergoña é unha forma de culpa social, non? Pois as mulleres que nos deberíamos de sentir culpables por termos nacido, imaginade despois cando veñen todas as que nos dá a vida, non? Bueno, pois eu con isto deixo máis de ir a cousa e despois, si tal, ao final, si 2 minutiños para ver algunha alternativa, porque senón marchamos para casa deprimidas todas. Estaba me rindo porque eu pertenzo a un colectivo que se chama ARP, Asociación polo Pensamento Racional, ARP, chamannos por mal nome arpías. Os magufos, no? As persoas así con ideas un pouco irracionais e tal, chamanos por mal nome arpías. Entón, as compañeiras e compañeiros, pero sobre todo compañeiras, que quedaba máis guai, no? Fixemos unha especie de reapropiación feminista do termo, no? Porque realmente as arpías, na mitoloxía grega, son seres metade paxaro, metade muller, no? Teñeno todo para ser fantásticas, no? O sea, poden voar, son as mensaxeiras da vinganza, teñen peitos femininos, busto e peito femininos, no? Co cal son un símbolo así un pouco sexual tamén. Entón, identificarse como arpía a mí parecíame fantástico, no? Parecíame que, de feito, si vedes algunha bio miña por aí, posiblemente en algunha parte apareza como arpía, no? Divulgadora científica e arpía, no? Que me gusta moito. Entón, sí que ten un pouco esa doble lectura, no? A lectura un pouco patriarcal da arpía como a mala muller,
é a lectura feminista que lle podemos dar da arpía como muller liberada e que emprega a violencia e a agresividade cara fora, non? Que moitas veces este é parte do problema, non? Que estamos de alguna maneira privadas ou exentas do uso da violencia cando esa violencia é unha violencia defensiva, non? E ao final iso acaba en autoagresións moitas veces, non? Como di Lola. Vou compartir pantalla entón tamén, vale? Como vos decía antes Martín, vou engadir outra capa, vale? Voume centrar un poquinho máis en como se trata o malestar das mulleres dentro do sistema sanitario, dando así datos un pouco máis concretos. Eu creo que Lola fixo unha semblanza xeral fantástica, magnífica, entón eu simplemente vou afondar en puntos un pouco máis concretos, non? Que se cadre o que máis vexo eu dende atención especializada, dende saúde mental, que igual é como, pois eso, non? Como unha segunda capa de coñecemento. Vale. Por unha banda, en canto á saúde física, non? Sabemos que moitas veces, cando as mulleres aparecen con queixas físicas nos sistemas sanitarios, non? Tende a non darse importancia á súa queixa ou a minusvalorarse a súa malestar, porque tendemos a considerar como atípica a presentación das patoloxías máis frecuentes en mulleres. É dicir, partimos dunha base androcéntrica da patoloxía, tanto física como mental. Entón, consideramos que aquilo que lles pasa aos homes é a forma normal de presentación das enfermidades. Non é que sea máis frecuente, porque as mulleres significamos o 50% da poboación, sino que simplemente é a forma masculina. Entón, moitas veces isto, sobre todo en determinadas patoloxías, pode dar lugar a erros diagnósticos ou a un retraso no diagnóstico que moitas veces pode ser non só malo para a saúde, senón moitas veces pode supoñer a morte. Neste caso, eu creo que o exemplo máis coñecido, que non me vou estender moito porque é algo casi como un tópico dentro da medicina, é o caso do infarto de miocardio. Como sabedes, pois, a presentación típica do infarto é a dor precordial, moitas veces irradiada a un dos brazos, ao brazo esquerdo. Esta non é a dor típica, é a dor masculina, que é a que se considera como estándar do infarto de miocardio, pero o máis frecuente nas mulleres, polo tanto, supón o 50% das presentacións de infarto de miocardio, é moitas veces un malestar abdominal ou epigástrico, e non cobra esta outra forma. Entón, dende ese punto de vista, moitas veces as mulleres chegan con un infarto a urxencias e non son atendidas con toda a presa e toda a premura que deberían, porque non cumplen ese patrón típico de presentación. Outras enfermidades, como as enfermidades osteomusculares ou as enfermidades endocrinas, tamén teñen diferente presentación dependendo do sexo. Agora, por exemplo, o tema que decía antes Lola, por exemplo, do tema tiroideo, pois moitas veces as mulleres presentan patoloxías tiroideas que se manifestan con síntomas que son semellantes aos dunha depresión. Pois cansanzo, apatía, tristeza. É necesario, en primeiro lugar, descartar que se trate dunha patoloxía metabólica, dunha patoloxía endocrina. Se ben, eu creo que todos os residentes de medicina e as novas xeracións de médicos saben que antes de poñer un antidepresivo deberan como mínimo descartar este tipo de cousas, unha anemia ferropénica, un trastorno tiroideo. Sí que é verdade que agora mesmo o tema da atención telefónica e as consultas telemáticas, mal chamadas telemáticas porque realmente é unha chamada telefónica, moitas veces está dificultando este diagnóstico diferencial, porque dificulta a comunicación, dificultanos a exploración física e moitas veces fai que os compañeros de primaria, que os médicos de primaria tomen a opción máis fácil, non é unha crítica, de alguna maneira, se é unha crítica non é unha crítica a eles, é unha crítica á falta de medios. Se estou limitada, se estou de alguna maneira racionada no feito de pedir probas diagnósticas, de pedir unha analítica, de pedir unha derivación, pois evidentemente vou tratar de intentar paliar o malestar do meu paciente da mellor maneira que sei, e esa maneira ás veces non é a máis adecuada. Por outra banda, hai unha tendencia a considerar como máis inespecíficos os síntomas relatados por mulleres. Isto moitas veces non é tanto unha tendencia do propio síntoma, non hai unha diferencia estadísticamente significativa, senón que ten que ver coa expresión verbal de homes e mulleres. As mulleres moitas veces, que moitas veces, como sabemos, por unha cuestión que ten que ver coa socialización,
temos un vocabulario emocional máis rico, somos máis capaces de describir estados emocionais, incluímos eses estados emocionais na nosa descripción de síntomas. Non só describimos os síntomas, sino que describimos como nos sentimos. E isto, en lugar de ser considerado unha riqueza, unha mellor expresión de sintomatoloxía, que o é, moitas veces está considerada como que enturbia, digamos, de alguma maneira a clínica. Isto fai que moitas veces se sean infravalorados aqueles síntomas físicos que presentan as mulleres. Por outra banda, unha cosa que é moi chamativa e moi curiosa, é que as mulleres tenden a buscar axuda máis precozmente no proceso da enfermidade e os homes tardan máis en solicitalas. En realidade, o que vemos é que as mulleres fan un mellor uso do sistema sanitario. É dicir, as mulleres acuden máis precozmente e, ademais, acuden preferentemente aos sistemas de atención primaria, mentras que os homes acuden máis tardíamente e acuden preferentemente aos sistemas de urxencias ou á atención especializada. É dicir, as mulleres acudimos ao sistema sanitario como nos din que debemos acudir. E, aínda así, considérase que as mulleres somos máis queixosas, somos máis demandantes do sistema sanitario ou facemos un peor uso ou un abuso do sistema sanitario. Cando revisamos os datos, vemos que é exactamente o contrario. Ademais, as mulleres padecemos un nesgo na credibilidade que se nos atribúe aos síntomas que relatamos. E como vemos aquí, a igualdade de síntomas, os homes son ingresados con maior frecuencia. É dicir, estamos falando xa de patoloxía dunha gravidade que requiere un ingreso hospitalario. E aínda así, as mulleres son ingresadas con menor frecuencia porque se atribúe menos credibilidade aos seus síntomas. Vale. Cando falábamos, Lola e mais eu, de como estruturar isto, falábamos así de grandes temas que afectan a saúde das mulleres. E a min un grande tema de saúde mental pareceme o tratamento da dor. Aínda que non está directamente relacionado coa miña especialidade, nós, de forma secundaria, acabamos vendo moitísimos pacientes con dor crónica, porque a dor crónica empeora claramente a saúde mental de quen a padece. Isto parece unha obviedade, pero é así. Nos estudos sí que se ve, por exemplo, que existen diferencias na expresión da dor entre homes e mulleres. Moitos estudos revelan ou relatan que ante unha escala de dor na que se pide aos pacientes que puntúen a súa dor de 1 ao 10, sendo 0 nada de dor e 10 unha dor insoportable, moitas veces as mulleres puntúan máis alta a súa sensación de dor. Pero, en cambio, ante dores, digamos, obxectivas, se eu estou aplicando en medio experimental unha dor igual a homes e mulleres, puntúan igual. É dicir, existe unha diferencia na expresión da dor, pero non na sensibilidade real á dor. Isto fai que moitas veces, cando as mulleres acuden a servizos de reumatoloxía, de traumatoloxía, de dor crónica, este nesgo na expresión da dor tamén faga que o tratamento que reciben homes e mulleres non sexa igual. Ademais, existe algo en medicina que se chama isto de cegueira ao xénero, que atopei na bibliografía que me pareceu moi interesante. A cegueira ao xénero quere dicir que a medicina ignora sistemáticamente as diferencias entre homes e mulleres con respecto das diferentes patoloxías. Entón, patoloxías que, por exemplo, xeneran dor crónica e que son máis frecuentes en mulleres que en homes, de alguna maneira, obviase esa fenda de xénero. Cando para outras cousas sí é relevante, para ese tipo de diferencias que sí marcan unha diferencia, valga a redundancia, entre homes e mulleres, moitas veces o xénero é un factor que se ignora. Ademais, a cegueira ao xénero tamén produce situacións como que, por exemplo, cando se utilizan suxeitos de investigación, tanto sexan suxeitos animais como suxeitos humanos, preferiblemente se empreguen suxeitos masculinos en investigación. E isto fai que aqueles efectos secundarios ou aquelas reaccións a un fármaco ou aqueles síntomas dunha enfermidade que se presentan de forma preferente en mulleres sexan ignorados na investigación. E, polo tanto, cando se aplican tratamentos, é máis posible que eses tratamentos non sexan todo eficaces que poderían ser ou ben teñan máis efectos secundarios en mulleres que en homes. Isto é porque
históricamente, desde o punto de vista tradicional, no? As variacións mensuais hormonais que presentan as mulleres considerábanse, de alguna maneira, unha dificultade, no? Na investigación clínica e na experimentación. Cando, en realidade, se ti despois vas a probar ese medicamento ou vas a estudar esa enfermidade no 50% da poboación que padece ou que produce esas variacións hormonais, pois, de alguna maneira, non debería ser un problema, debería ser algo a ter en conta, no? Na tua investigación. Pero non funciona así. Volvemos ao concepto que decía eu antes de androcentrismo na medicina, no? Que, por exemplo, estes investigadores, Albun e Westing, denominan andronormatividade. No? É dicir, o home é o patrón ouro para estudar a enfermidade, no? E as presentacións máis frecuentes en mulleres consideranse de alguna maneira unha desviación. No? Neste estudo, ademais, que me pareceu moi curioso, tratando ademais o tema da dor, estes investigadores pasaban un cuestionario entre estudantes de medicina e entre médicos preguntando como de prestixiosas lles parecían determinadas patoloxías. Parece un pouco raro isto de que as patoloxías poden ser prestixiosas, pero é así. É dicir, o infarto de miocardio ten, sen dúbida, prestixio. No? E cando facían este ranking, a enfermidade máis desprestixiada, no? A que confería unha carga máis negativa a quen a padecía, carga dende o punto de vista moral, casi, era a fibromialgia, que é unha enfermidade de dor crónica característicamente femenina. Entón, non todas as enfermidades son iguais, non todas as enfermidades nos gusta igual tratalas como profesionais, e casualmente, aquelas enfermidades que teñen menos prestixio e que otorgan menos prestixio a quen as padece, son as enfermidades característicamente femeninas. Ante a dor crónica, ademais, homes e mulleres recibimos diferentes mensaxes. Cando unha paciente femenina acode con dor crónica a un servicio especializado, moitas veces as mensaxes que recibe teñen que ver con ter cuidado, ¿no? Con non facer exercicio intenso, con ter cuidado cos movimentos, ¿no? E os homes, pola contra, reciben mensaxes que asocian esa dor ao traballo duro, ¿no? Iso é por traballar duro. Entón, de alguna maneira, estáse prestixiando a dor que padecen os homes e recomendando ás mulleres que teñan cuidado cos seus movimentos. ¿No? O sea, este ter cuidado co movimento, eu creo que é algo que non está só no físico, senón tamén no social, ¿no? E de alguna maneira explica tamén por que nas mulleres a práctica de exercicio físico e a práctica deportiva como ocio tamén é moito menor nas nosas sociedades, ¿no? Se unha muller ten dor crónica, sobre todo do tipo da fibromialgia ou de dores articulares, enfermedades reumatoides, posiblemente o mellor consello que se podría dar é a práctica de exercicio físico. E, en cambio, o que se lle transmite é que debe ter cuidado co seu movimento, coa súa corporalidade. Ademais, as mulleres con dor crónica son descritas nos estudos como histéricas, emocionais, queixosas, que non queren mellorar, malignas e que provocan a dor, que se autoprovocan a dor. ¿No? Se os fixades, aquí hai unha elevadísima carga simbólica, ¿no? Cando falamos de dor, con significantes que son, de alguna maneira, moralmente negativos. ¿No? O sea, a dor non é unha condición que eu padezo, senón que me dota, de alguna maneira, dunha calidade negativa moralmente. Por outra banda, a dor de causa descoñecida, ¿no? A dor idiopática, ou aquelas dores que non teñen unha causa orgánica clara, son moito máis frecuentes en mulleres que en homes. Se nos pasamos a diapositiva anterior, onde falábamos da andronormatividade, podemos entender que, se se estuda menos a patoloxía femenina que a patoloxía masculina, se consideramos que as presentacións masculinas son as presentacións estándar das enfermidades, é evidente que as dores femeninas van ter unha cousa descoñecida, pero non porque a causa non sexa orgánica, senón simplemente porque estudiamos menos. Ademais, a dor ten unhas consecuencias tanto para homes como para mulleres que teñen relación tanto co traballo doméstico como co ocio, como coa identidade. ¿No? En diversos estudos vese que as mulleres que padecen dor crónica non abandonan o traballo doméstico. Cando os homes que padecen dores crónicas, o pouco traballo doméstico que podían realizar, que sabemos que é mínimo, sí que se lles exime dese traballo. ¿No? Por outra banda, no ocio pasa ao revés.
cando unha muller sufre dores crónicas, a primeira esfera que se ve resentida é a esfera do ocio, porque o que lle estamos dicindo é ten cuidado, non te movas, cuidado cos movimentos, cuidado co corpo. En cambio, os homes sí que continúan facendo actividades de ocio, que ás veces son actividades de certo movimento físico, a pesar de padecer estas dores crónicas. E, por último, na esfera de identidade, vemos que a dor crónica afecta a identidade das mulleres, o sea, a súa identidade persoal. Non? Unha muller que sufre unha dor crónica moitas veces síntese de alguna maneira mermada na súa identidade porque isto afecta a esferas típicamente femeninas, non? A maternidade, a crianza, ao traballo doméstico. En cambio, os homes non sufren esa merma de identidade. Por outra banda, existen diferencias tamén nos tratamentos que se prescriben a homes e a mulleres. As mulleres reciben menos tratamento analxésico a menores dosis e menos eficaz. E, por outra banda, reciben máis psicofármacos. Entón, isto o que ven a denotar de alguna maneira é que non nos estamos crendo as mulleres que nos refiren dor. Non? É dicir, damos menos crédito aos síntomas das mulleres que aos síntomas dos homes. E, ademais, atribuímos unha causa de alguna maneira psicóxena. Vale, xa por último, falar un poquinho en concreto de enfermidade mental, que é o meu campo de especialización, como sabedes. Sobre todo, isto que xa sabemos, non? Que tamén é un pouco un tópico dentro da medicina, pero que non está de máis repetilo unha vez máis, que ante síntomas atípicos, o sea, ante síntomas inespecíficos, as mulleres teñen unha maior probabilidade de ser diagnosticadas de depresión. Os homes, cando refiren ao mesmo tipo de síntomas, pensamos en síntomas de cefaleas, apatía, cansancio, é máis probable que se lles pidan probas complementarias para descartar patoloxías orgánicas. Poño este orgánicas entre comillas, porque ata onde eu sei, o cerebro tamén é un órgano, entón unha depresión sería unha enfermidade orgánica, pero creo que todos entendemos o que quero decir, non? Ante crises inespecíficas, as mulleres reciben con máis frecuencia un diagnóstico de depresións e os homes de fatiga crónica. Ademais, moitas veces esta idea de que a depresión é unha enfermidade fundamentalmente femenina padece tamén deste outro nesgo, non? De que moitas veces as mulleres con depresión amosan síntomas anímicos, irritabilidade, tristeza, e os homes presentan outro tipo de síntomas, non? Moitas veces agresividade, consumo de sustancias, síntomas que podemos entender como máis externalizantes. Entón, se cadra, non é que as mulleres padezamos máis depresión, senón que os homes que padecen depresión non están sendo diagnosticados e tratados axeitadamente. E, ademais, en mulleres é máis frecuente interpretar calquera malestar físico ou anímico como efecto dunha alteración psíquica. Así que posiblemente esteamos perante un sobrediagnóstico de depresión en mulleres e un infradiagnóstico en homes. Bueno, tedes que perdonar, a última diapositiva era da bibliografía, que posiblemente fora menos interesante, pero non me está deixando pasala, así que vou rematar aquí a miña intervención.